Ola de novo, que tal? Xa saben, contábamosllelo onte quen vai ser o pregoeiro do Apóstolo 2013, Roberto Vilar, que imaginamos que xa está preparando o discurso co que se lle dá comezo oficial ás festas máis importantes de Compostela. Vai nolo contar de seguido. Roberto, boa noite, benvido. Metiche un susto xa. Xa Ahora que empezamos dixete ben. está preparando, non estou, pero ainda non preparei nada. Ainda non preparaches nada? Non preparei nada. Pero xa fai unha semaniña que sabes que vai ser o pregoeiro, non? Dixeron o xoves pasado, entereime. O xoves pasado. E non tiveches tempo aínda de reaccionar despois da eu... alegría inicial. No, pero dixen eu, vou esperar a roda de prensa que é o lunes, porque dixen eu, igual se botan atrás e buscan outro. Pero bueno, teño ainda días, teño ainda 5 ou 6 días para ir preparando como se merece o pregón. É unha alta honra e é unha encomenda complicada. Hai presión, non? Hai moita presión, pero eso está ben. A presión a mí gusta. Porque son, como dicía, as festas máis importantes de Compostela. Non sei se atreverme a decir que as festas máis importantes de Galicia. É que son festas de Galicia tamén. Eu dicía na roda de prensa, eu cando era pequeniño, da miña aldea, vía na televisión as festas do Apóstolo. E de feito, eu a primeira vez que vin a Santiago, era un neno pequeniño de 7 ou 8 anos, e vin con meus pais e meus tíos que viñeron ás festas do Apóstolo. E comimos, merendamos, trouxemos a comida da casa, fixo a miña mãe, empanada, bacalao, tal, tortillas, e merendamos na Alameda. Na Alameda había xente ali, toda a Alameda chea de xente con manteles, así tirados na erva, e merendamos ali, vendo a catedral. Foi a primeira vez que vin a Santiago. E viñamos desde alá, de xove, mira ti. O sea que son un pouco as festas de todo Galicia, do patrón. Quen che ia dicir que uns anos despois ias estar aí nos balcóns do Pazo de Raxoi dando pregón, non? No, todo o que me leva pasado xa gracias a esta bendita profesión de pintar a mona, eu xa hai tempo que xa me dou por satisfeito, sabes? Xa hai varios anos que todo o que me pase é xa como un regalo. Eu nunca pensei en chegar, sobre todo, a disfrutar tanto desto. Comentabas onte na rolda de prensa que o primeiro que pensaches foi na túa filla, non? Sí. Cando me chamaron do Concello, da Concellería de Festas para que dera o pregón, dixo, queres dar o pregón das festas? Pensamos en ti para dar o pregón das festas do Apóstolo e tal. Plá, me veo á cabeza a imaxe de María Pequena, que ten 3 anos, porque ela naceu en Santiago. Eu cheguei a Santiago no ano 90. Levo 23 anos aquí. Levo máis anos aquí que en calquera outro sitio. Entón xa me considero de Santiago. Pero claro, a miña filla naceu aquí. E non sei, me fixo como este rollo de padre de, pois que bonito que ela cando seña grande se vexa ela aí no balcón con seu pai e tal. Porque a vas levar, non? Contigo, entón. Claro, sí. Pon a levar, si dá ela o pregón, xa, se é capaz de dar o pregón, xa mellor. Sí, son estas cousas de ser padre que te preocupas máis e te ocupas máis dos outros que de ti, que está moi ben, porque eu levo moito tempo ocupándome de min mismo e cando me ocupaba de min solo era bastante imbécil. E queres dar tamén boa imaxe, non? Un bo recordo para a túa filla, que iso, que vexa que seu pai ponse aí, podese poñer serio cando quere ou non. Non sei se chegarei a poñerme serio no pregón, pero bueno. Eu quero que disfruten os meus, sabes, a xente que quero, a familia, a miña filla, a miña namorada, todos. Quero que a xente que está ao meu redor disfrute, e todo o que me pasa profesionalmente e personalmente, intento que a xente que está ao meu lado o disfrute. Dicías que vas mesturar no pregón risa e sentimento. Iso é complicado, Dixen que iba a facer eso, pasa que non sei como vou facer aínda. Non teño moi claro aínda. O que teño claro é que a xente que vai a ver o pregón, eso, se ten que sentir orgullosa da cidade na que está, da que vive, da que naceu ou da que visita. Porque hai visitantes, hai de todo, vai haber de todo na Praza do Obradoiro, supoño. E o pregón ten que ser pa a xente. Nin pa min, nin pa o Concello, nin pa naide. O pregón ten que ser pa a xente e eu vou non facer pensando na xente, que a xente o disfruta e arrancar as festas e 10 días a disfrutar e que gasten cartos en Santiago de Compostela, na hostelería de Santiago de Compostela, que boa falta fai, que veño por aquí subindo de aquí pola rúa do Preguntoiro, se chama, e están os pobres locales que hai moi pouquiña xente, o sea que gasten os cartos. Bueno, pois nada, que dai a recomendación, pero con moderación sempre, non? Cando se gasta nos bares hai que gastar con moderación. Sí, para gastar hai que gastar, porque eu sempre lle digo a xente, que non hai 3 meses que non compro uns zapatos, pois cada vez que non compres uns zapatos, vai haber un señor dunha fábrica de zapatos que se vai para o paro, pois cada unha das súas posibilidades hai que intentar
hai que intentar gastar. Bueno, haberá referencias á crise tamén logo no pregón, non? Non queda outra, cada vez que se fala de algo hai que falar É da crise. como obligatorio xa, non? Xa leva sendo uns anos obligatorio. Sí, supoño que habrá alguna referencia ao momento que pasamos, pero de forma positiva. De forma positiva e de forma de aprender. A crisis temos que aproveitala para aprender, tampouco podemos facer moito máis. Nos, os chacaritas que andamos por os normales, vamos, non podemos facer moito máis que intentar aprender de todo isto. E os outros non sabemos de momento, non? Os outros que fagan un pouco, que poidan, que miren de nós un pouco e listo. Na rolda de prensa de onte facías case unha declaración de amor a Compostela. Claro. Eu cheguei no ano 90 á estación de autobuses e baixaba precisamente por esta rúa con o meu bolso verde, Adidas, e baixaba por aquí. A primeira vez que cheguei a Santiago en setembro de 90. E o primeiro que me pasou foi baixando esta rúa, veo un rapaz de 12 anos ou así, e puxome unha navalla na perna e dixome la pasta. E dixe, hombre, empezamos bien. E nada, un cativiño que andaba por aí, tal, o pobre. E aí me empecé a enamorar desta cidade. Eu estou profundamente enamorado desta cidade. Me tratou moi ben. Santiago, que pasa é que moita xente lle pasa como a min. Viñamos aquí a estudiar, moitísimos, de calquera sitio de Galicia. Viñamos aquí a estudiar e houve moito que nos quedamos aquí a vivir. Eu caseime aquí, teña a miña familia aquí, nos quedamos aquí. Como a min hai moita xente. E todos pensamos o mismo. Eu que falo que a xente que está no meu caso, todo o mundo está enamorado desta cidade. A xente que vive aquí, a todo o mundo lle parece un sitio maravilloso para vivir. Hai pouco falaba con Alberto Corbacho, co xogador do Obradoiro, e di que lle parece das mellores cidades do mundo para vivir. Falta o mar de Mallorca, non, quizáis? Sí, falta o mar, é o que sempre decimos, pero estáse moi ben aquí. Sí. Non te imaginas xa vivindo noutro sitio que non sexa Sí, eu podo vivir en calquer sitio, sí. Eu, de feito, gustaríame máis pa diante vivir noutros sitios, sí. Pero o meu amor por esta cidade vai estar sempre, e é un amor como unha relación. Tuvemos nos momentos bons, os nosos malos, discutimos, teño discutido ca cidade tamén, non estábamos de acordo en moitas cousas, e a veces nos levamos millor, a veces nos levamos peor, a veces a cidade apretaba, a veces apretaba eu mal a ela. Tuvemos as nosas fases como nunha relación, non? Pero... E agora tes a boda, non? Este pregón é case a boda ca cidade. Sí, a partir de agora xa é amor eterno. Xa, pouco máis hai que facer. E a parte de dar o pregón nesa plaza do Obradoiro, eu nunca actuei na plaza do Obradoiro, non recordo facer nada na plaza do Obradoiro. Déramos cos tonechos un fin de ano na Quintana, na Casa da Parra, déramos ali fin de ano para a Televisión de Galicia, pero na Plaza do Obradoiro nunca actuei. Mensaxe para a Concellería de Festas, non? Que tamén estás disposto a actuar a marxe do pregón. Sí, eu podo cantar, bailar e mandar fuegos de artificio tamén, se queren. Pero fai moita ilusión que seña na Plaza do Obradoiro, claro. Desde que me dixeron que iba a dar o pregón, me estou imaginando como ten que ser a visión desde o balcón de Raxoi, tende a catedral, o hostal, ten que ser tremendo. Xa che contou Moncho Fernández, non? Como foi a súa experiencia o ano pasado? Moncho Fernández díxome, vas te poñer moi nervioso. Pero moito, díxome, moito. Estou encantado de facelo despois de Moncho, é que eu tiño unha admiración personal e profesional a Moncho. Eu conocino xa cando estaba en Lugo, entrenando a Breogán, e hai anos, e admiro moitísimo e el sabe, como persoa e como ser humano, como traballador, é unha persoa humilde, traballadora, que cuida a xente, que ama a súa xente, a súa cidade. Son moi fan de Moncho, tanto no personal como no profesional. Entón, me fai unha ilusión especial que el fora o pregoeiro do ano pasado. Me dá pena que non está, que xa me dixo que non iba a poder estar, porque está nas Vegas. Non está xogando as máquinas tragaperras, que tamén está vendo xogadores para traelos aquí para Santiago. Está nas Vegas. Non debe ser mal sitio tampouco para estar. No, xa dixen que non levara chaqueta, que nas Vegas, se aquí hai 30 grados, nas Vegas pode haber 65 ou 66 grados. Pero bueno, marchou este luns, e a volta ao luns que ven non chega xusto para o pregón. Pero bueno, farei unha mención a él tamén. Pois estarás ali no Pazo de Raxoi, no balcón do Pazo de Raxoi, mirando para a catedral e cas autoridades todas a un lado. Porque vai o alcalde tamén. O meu alcalde vai estar ali ao teu carón, iso condiciona o discurso de algún xeito ou non? Espera, se vai estar o alcalde, teño que cambiar o pregón xa completamente. Pois el é probable que este ali. No, pero bueno, se hai unha parte que me meto co alcalde ou algo, digo, señor alcalde, salga un momento, vai a tomar un viño ao Franco e por volver. Digo, porque esti bastante de meterte, non? Así Eu teño que, de todas maneiras, felicitar ao Concello e á Concellería de Festas, porque é un acto de, non sei de chamarlle valentía, tal como está hoxe en día o mundo e a cidade e todo,
que deu pregón un cómico, non? E está ben, é un acto de valentía e un acto de normalidade tamén, non? Xa vimos que o alcalde che agradeceu vía Twitter, non? Sí, é verdade. Que aceptaras esa invitación. O señor alcalde Ángel Currás estuvo a ben mandar un Twitter agradecéndome, eu agradezcolle a vostede tamén a oportunidade. Non, portareime ben, non, pero mal moito tampouco, ben, regular. Regular, como nin para ti nin para mí, non? son eu, Como a estas cousas. Aí, ben. Bueno, 23 anos que levas vivindo en Santiago, supoño que vivirías moitas festas do Apóstolo, non de xeito tan así cerimonial, non? Como as deste ano. Que lembrazas tes ti vinculadas ao Apóstolo? A marxe diso que nos contabas de cando teñas 7 anos, que merendaches ali na Alameda. Teño moitas, esa é a primeira, eu vendo o espectáculo da catedral dentro da plaza, estuve 2 anos solo. Pois claro, hai tanta xente e tal que xa resulta un pouco difícil, pero teño un recordo espectacular, das 2 veces que estuve na plaza do Obradoiro o día 24. E depois os recordos que teño é de disfrutalo moitísimo, non? Eses son estes 10 días que a zona bella de Santiago colle un valor engadido xa o que é, que se disfruta moitísimo. E agora, estes 2 últimos anos, teño o recordo de ca pequena, con María pequena, traela, porque hai payasos na rúa, hai cousas pos nenos, e é un disfrute poñerse en Fonseca, en calquera das plazas, ca nena, vendo espectáculos de fora, que eso está moi ben, sigan facendo espectáculos ao aire libre pos cativos e pos padres, que eso está perfectamente. E dentro duns anos, na Alameda, querendo a cativa subir a todas as atraccións, e ti sacando euro vai, euro ven, non? De momento as atraccións non quere subir, que lle dan medo. Claro, pero dentro duns aniños, dentro xa sabes de que é o uns que aniños toca. vai querer subir as atraccións e igual vai querer ir tamén a Apolo ou a Maica, que eso xa é un problema máis grave. Sí, sobre todo para un pai que seguramente coñece ben, non, eses garitos de Compostela. Bueno, mentras vai a Apolo, máis ou menos vai a cousa ben. Cando vai empezar a ir ao Maica, a cousa se vai complicando un pouco. Pois prepárate porque xa sabes que será o que toque, non? Bueno, a festa é para todo. A festa é para estar por aí fora, para andar paseando, mas para ir tomar copas e para ir... É para todo. Con moderación, eso sí. Esa mensaxe sempre da moderación. Eu non fui moderado nunca, pero agora pido moderación. Bueno, fai o que eu diga, non o que eu faga, non? Claro. Que é o que din os pais sempre. Claro. Fai uns mesiños estiveras por aquí falándonos da Cabeza non para. Da Cabeza non para, e contáranos aquelo de que túa nai, bueno, pois iso de que foras cómico, non o vía moi aquel. Tiña ela outros plans para ti. Agora que lle dis que vas a subir a dar o pregón, supoño que, non? Orgullo de nai xa irá. É verdade, claro, porque miña nai, espero que veñan meus pais, espero que veñan ao día do pregón, miña nai quería que fora obispo. Entón, claro, no pregón pode dicir, mira, mamá, aí até esa catedral a mis pies. Claro, que máis se pode pedir, non? que máis queres? No, a miña mãe díxeme, tú tiñas que ser obispo, se estuveras todo obispo, non roubaban un libro ese que roubaban. Sí. Calquera se atrevía, non, a meterse contigo aí. Ai, me fai moita ilusión, que veñan meus pais. A ver se veñan, porque meu pai lle dá moito medo, meu pai anduvo ao gran sol toda a vida. Miña mãe é moi espabilada, moi espabilada. Botada para diante e tal, desas que están no bar e non lle dan mesa para comer, está protestando, e meu pai colle, cala a boca, vamos. Pero meu pai anduvo ao mar toda a vida e non lle gusta que anda moita xente, e sabes, el estar ca súa xente e tal, pero a muller fan o esforzo por vir aquí, iso vai ser moi emocionante tamén. Mo comentaba Moncho Fernández, cando deu o pregón, o ano pasado estaba a súa nai no balcón con el e claro, eso que lle chegou dunha forma tremenda. Bueno, a Cabeza non para, por certo, que xa... Oye, que teño que agradecer, perdóname, teño que agradecer, que non estou aquí desde aquela, que estivera aquí anunciando a Cabeza non para, a xente que estuvo en Santiago, no Teatro Principal, vende a Cabeza non para, que fixemos 2 sesións, cos teatro cheo de xente, non teño palabras para agradecer o que foron esas 2 sesións en Santiago da Cabeza non para. Foi impresionante, emocionante, disfrutámolo dunha maneira impensable. E teño que darlle gracias á cidade de Santiago pola acollida que lle deu a Cabeza non para no Teatro Principal e que volveremos pronto. Con que? Con Cabeza non para 2. 2, segunda parte. 2, non para 2. Non che dá medo eso de segundas partes nunca foron boas logo? No, que pasei no tan ben. E aquí en Santiago foi tan bonito que se podemos este ano, se non o ano que ven, vamos a estar outra vez no... Aparte me gustou moito a data esa tamén, de fora o sábado da Ascensión, o sea que vou como de festa en festa, ou de festa en festa, fora o sábado da Ascensión e fora precioso, precioso. Entonces, si mo permiten, vou intentar estar outra vez aí. Paseiro moi ben, moi ben. Bueno, que plans tes xa un pouco máis pechados, digamos? Contanos. Ahora ocúpame todo o pregón a cabeza e xa non podo.
E estou en varios proxectos intentando volver á televisión con algo meu propio e estámoslo preparando para que a final deste ano, ao principio do ano que ven, facer algo na televisión que ao fin e ao cabo é o meu medio natural, onde estou eu máis... Vin por aí que xaneiro, pero... Sí, home, xaneiro debía estar na televisión, senón a miña nave se empezar a preocupar, Vai dicir este cativo, que pasa, non vai traballar? Nin obispo, nin outra cousa, isto non ten traza. No, estou preparando varias cousas que estou moi ilusionado con elas e espero que eu teño moitas ganas de xente, de público e de televisión, e espero que canto antes que despois teñan estar aí. É dicir, que logo o formato xa imos vendo un pouco por onde tira, non? Público na Sí, tele. a cabeza non para. Un pouco... A cabeza non para, ten que ser show, espectáculo, rirse, pasalo ben. Pois. Bueno, pois convidaremos outra vez para que nos contes máis detalles, non? Destes novos proxectos e cando volvas a Compostela ao Teatro Principal, por suposto, Sí, terás que pasar por aquí, por Hombre, Correo de Televisión, aquí non? estarei sempre que nos dan a parte a hoja con jas. Onde che dan, que televisión che dan a ti a hoja con jas? En ningún sitio. E invito a todo o mundo a ir ao pregón, é o día 22, O día 22. o lunes 22. Aparte, depois hai un concerto que canta Edurne, non sei se cantar con Edurne, porque cando Edurne veo Land Rover e cantar unha canción con ela, dedicada a Carlos Núñez, que se chamaba Chalado coa flauta. Sí, era, sabes que estou chalado coa flauta. Entonces, pois, igual. fixaches o trámite xa, porque digo que haberá que consultar. Pero eu subo ao palco, listo, Subo ao palco con Edurne, poñeme a cantar e non. Mira que eu víate máis con Rafael. Ay, Que Rafael, para pechar a festa. Estarías ao comezo e ao remate. Que día Rafael? O martes... Gustaríame ir ver a Rafael. Rafael, se non está escoitando, unhas entraditas para ir. Debe haber entradas á venta ainda, non? Hai entradas á venta. Contaba hoxe o concelleiro que ainda queda Aparte barato. 2.000. No, 25 euros. 25 Sí, para ver a Rafael na Praza de Quintana. No. É un luxo, Eu nunca vin a Rafael en directo, teño ganas de ver. Bueno, pois iso. Achégate a Quintana, nunha destas, deixate subir para cantar ali o Escándalo ou calquera destas, non? Perfectamente, sin problema, hijo. Bueno, Roberto, moitísimas grazas, que todo saia ben nese Moitas pregón. gracias. Estaremos vixiando cas nosas Moitas cámaras gracias a para vos. ver en que te equivocas. E moitas gracias á cidade, de verdade, de corazón. Moitísimas gracias, de verdade. Pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Convidos a seguir informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia Hoxe, tamén do xornal El Correo Gallego. Vémonos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.